Cruz Vermella de Ribeira impulsa a Holy Run solidaria para vender a Lotería do Ouro. Boa Vibra e Suso Jalaico poñerán a música nesta cita na que o cor será o protagonista. Son moitas as actividades que organiza anualmente a Cruz Vermella de Ribeira para axudar as persoas que o precisan. Esta fin de semana vivirase unha nova iniciativa da entidade máis pensada en ocio, que lanza a primeira edición da Holy Run solidaria de Ribeira. Vamos a facer, como é novedoso isto do Holy, pois vamos a facer unha andaina por aquí, desde aquí hasta as amas de casa, e logo viremos pola peatonal hasta aquí outra vez, o sea, unha caminata para todo o mundo, para nenos, para persoas maiores, para todo o mundo. O motivo desta caminata é o vender a Lotería do Ouro. Entonces, nós ca inscripción daremos un boleto que vale 6 euros, daremos unhas gafas para que a tirar os polvitos non lle vaya a nadie aos ollos, os polvitos, un número para un sorteo que vamos a ter aquí. Lotería do Ouro que se vende anualmente para recaudar fondos para os proxectos que levamos a cabo en cada unha das locales, senón sería imposible. Entonces, unha vez ao ano faise ese sorteo, que é un sorteo fenomenal porque o premio é enorme, pero claro, como a veces non toca aquí, porque non toca, pois a xente di, non toca nunca, non vou a comprar, pero tocar toca. Entonces, claro, ojalá tocara aquí un número pequeno, ainda que fora, que iba a dar moitísima publicidade para que a xente se enterase. Unha das formas de dar a coñecer esta Lotería do Ouro é a través desta festa Holy, na que a xente xa pode inscribirse. Mellor é que se inscriba ou que pase por aquí pola casita, porque así valdría 8 euros, 6 do boleto, e despois, claro, damos as gafas, damos o número para o sorteo, sorteamos moitas cousas que nos deron a nivel local, entonces despois acompáñanos na caminata, levamos unha batucada, a batucada Boa Vibra, e ao final aquí hai un DJ para que bailemos un pouco e para que pasemos un pouco unha tarde de juerga. A saída está programada para 6 da tarde o día 31, este sábado, e será a primeira vez que Cruz Vermella de Ribeira organice unha actividade destas características. Porque queremos quitar un pouco a forma de facer caminatas, que a fan moitas asociacións, entón a ver se desta forma a xente se anima un pouquiño máis. En este momento o número de inscritos é pequeno aínda. Entón, é mellor que se inscriban ou aquí, porque senón o día ese mesmo día aumentamos o precio, en vez de 8 euros serían 10. Entón, a nós tamén nos gustaría xa ter un número determinado, porque vamos a ter un serio de voluntariado para axudarnos en este evento. Entón, a xente que queira participar, agradeceríamonos que viñeran antes a inscribirse. Fai un chamamento á veciñanza para que se sume unha vez máis a apoiar unha causa solidaria. Facemos un pouco de festa e para que non te sintas así un pouco como dar así os cartos sin máis, pois, de feito, con nós colaboran gratuitamente tanto a batucada como o DJ. Entón, senón non se podría facer desta forma. Pero queremos facer aquí nesta Plaza Oletiña un pouquiño de festa o sábado. É un día bonito, si os pais veñen cos nenos ou os abuelos, a andaina é moi pequena, entonces todo o mundo que sepan que é para colaborar con Cruz Vermella, que fanse moitos programas que a xente non sabe, pero aquí fanse moitos programas. Entonces, para leválos a cabo, hai que ter un pouco de diñeiro, senón xa sabemos que todo costa. Este sábado, a partir das 6 da tarde, Ribeira vivirá unha explosión de cor pensada para todas as idades na Festa Holy, organizada por Cruz Vermella de Ribeira.